seguimos batallando para que esta lei desaparece, unha lei que nace sin forza e que máis cedo máis tarde ten que ser abolida, ten que ser derrogada, non? Nese sentido, pois nós estamos a facer unha serie de propostas ao profesorado para que realmente se combata na realidade e se faga inviable a súa aplicación, non? Gostaríanos que como cidadanino houbera realmente o rexeitamento colectivo que na práctica supuxera o seu boicot. É certo que hai aspectos nos cales desde o punto de vista legal é difícil evadirse da súa aplicación, neses casos o que propomos é que se faga constar que se fai por imperativo legal, pero hai moitos máis aspectos que realmente con unha actuación conxunta e con vontade podemos de alguna maneira non aplicala na realidade. Estamos a falar pois no que ten que ver mesmamente coa galeguización do ensino, se hoxe os materiais escolares, se son materiais totalmente españolizados, é certo que hai algúns materiais que teñen por menos algúns aspectos que consideran a nosa realidade social e a nosa realidade como país, non? Nese sentido, o que propomos é que non se modifiquen os libros de texto, nese sentido, pois estaríamos tamén de alguma maneira facilitando as familias que non fagan un gasto superfluo, xa que, como é sabido, o Partido Popular liquidou a gratuidade de libros de texto, entón teria un doble objetivo, aforrar que as familias fixeran un aforro para non comprar novos libros de texto e, segundo, pois, continuar con manuales actuales, xa que, tanto da perspectiva da galeguización do ensino como da perspectiva do que son os contidos, podemos decir, menos prexuiciosos, menos racionarios e retrógrados, pois cos futuros libros de texto. A 11 supón un avance na confesionalidade do ensino. Desde esa perspectiva, pois a CIGA o que fai unha proposta ao profesorado para que inste ao alumnado que faga a opción a alternativa á religión, é dicir, o que son os valores cívicos e sociais en primaria e os valores éticos en secundaria, e ao mesmo tempo tamén pois propoño unhas cualificacións semellantes que fai o profesorado da religión, non, para impedir ese efecto chamada no cal está feita a 11 para que unha parte importante do alumnado que cada vez era menor pois faga a opción pola religión, non? Estamos ante unha lei que está afastada do que debe ser un ensino integral, de aí que desde a CIGA Ensino propomos ao profesorado que se evite por todos os métodos que non se imparta a materia de iniciación emprendedora e empresarial, que está recolhida para eso, a máis dos contidos que antes decía para a primaria, en ese sentido que si se facilite no que son as materias específicas unha formación integral que parte, porque as materias que neste momento hai que teñen que ver co mundo artístico, é dicir, coa música, coa plástica, co dibuxo, coa tecnoloxía, coa filosofía e de outras materias que están totalmente marxinadas, que se continúe impartindo nesas materias específicas e que realmente se desboten, pois iso, materias, como decía antes, de iniciación, actividade empresarial, non? Outro dos aspectos que combatiremos permanentemente son as reválidas. As reválidas que, como é sabido, nacen con unha dobre función fundamental. Primeiro, eso, españolizar máis o noso ensino, na medida que van ser centralizadas, os seus contidos, a súa elaboración, o seu diseño vai ser polo MEC, e tamén vai é un elemento fundamental para facer o ensino cada vez máis clasista e máis selectivo e só para uns poucos, non? Nese sentido, nos propomos ao profesorado é que non asuma cualificar estes exames na medida que, como é sabido, pois o profesorado que imparte clase ao seu alumnado no seu centro non pode avaliar, non pode corrixir, non pode cualificar estas probas, ten que ser profesorado externo ao centro. De aí que o que propomos é que realmente non se brinde a participar na cualificación destas probas, non? A 11, a súa aplicación, o seu propio articulado, pois é un ataque a pouca xa xestión democrática que daba nos centros, non?
os directores van ser elixidos de alguna maneira a dedo, mesmamente poden existir postos de libre selección e otórgase todo tipo de poder ás direccións en detrimento do que é o Consello Escolar e o Claustro do Profesorado. O que facemos desde a CIGA é unha proposta ao profesorado para que aqueles candidatos ou candidatas que estén dispostos a ser directores e directoras teñan o aval deste órgano, dos órganos tanto do Consello Escolar como do Claustro de Profesores, e que evidentemente o profesorado que forme parte da comisión que vai elixir o director que leve un posicionamento mayoritario do Claustro de Profesores e profesoras, non? Entón, se isto se respete, e pensamos que evidentemente o profesorado e os propios candidatos se están dispostos a que continúe como mínima participación e ter en conta pois, cal é a opinión de tanto do profesorado como dos pais e nais, pois asumen esta proposta, que sería unha proposta que na práctica pois, se levará a cabo en términos semellantes que se está neste momento. É dicir, que aquel profesor ou profesora que é candidato, se hai máis dun, somente se deberá presentar aquel que ten maiores avales, pois o que estaríamos realmente votando na práctica abaixo os criterios empresariais de organización que ten a propia LONCE. Non trátase, polo tanto, iso de elixir os directores, elixir os cargos directivos de unha maneira democrática, tendo en consideración a opinión maioritaria dos órganos que hai neste momento constituídos. A LONCE establece a posibilidade de que os centros se acollan a programas de calidade. Estes programas de calidade están pensados exclusivamente para facer centros de élite que, en base á especialización curricular ou en base ao que son a media do alumnado con mellores cualificacións, pois iso facilite a creación de centros de distintas categorías. Non? Nese sentido, a proposta que facemos nos ao profesorado é que non se acolla a estes programas de calidade, porque, entre outras cuestións, a parte da clasificación dos centros, a parte dun organigrama pensado no mundo empresarial, o que suporían é mesmamente máis recursos en detrimento dos recursos de outros centros e tamén pois centralizarían todo o poder de decisión nos propios cargos directivos que chegarían a ter potestade mesmamente a vetar o profesorado interino ou mesmamente a fixar perfiles específicos para estes centros e mediante comisión de servicios facilitar a colocación de profesorado á marxe do concurso xeral de cerrado.